Somos o coro de Bonitos de Vilariño e vamos a arrancar pola mañá. Hola! Hola, somos las Pericas de Vilariño. ¡Ve! Os espantallos de Vilariño saludan a toda a xente que vén ver o carnaval. Vindo Furancho! De Vilariño! Zombies de Vilariño! Aí veñen os de Vilariño. Pica para arriba. Manolo! Non quero que lle pase diante. Moito. Imos armar a boa no carnaval. La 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 la. Se queres vir a bailar, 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 bailar. Se queres vir a cantar, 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 cantar. Se queres vir a gozar, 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 gozar. Esta festa es parar, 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 parar. Hey, hey! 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 Pasamos de todo iso, non nos importa o que nos digan, pois estes son os mesmos os que opinan e nos critican. Imos con enerxía e tamén con moita ilusión, a eles nos dedicamos cantando xuntos esta canción. Se queres vir a bailar, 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 bailar. Se queres vir a cantar, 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 cantar. Se queres vir a gozar, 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 gozar. Esta festa es parar, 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 parar. Toca la música e siga. Sí, pero aí ven. Foron a lamber, pero a xente ten tanta fame. Que como un rapaz, mira, pero como a xente grande. Pica na muller Seguido. Que outro ficará na túa, que outro ficará na túa. Ai, la,. Señora Manuela Calviño acompañada de su familia, como natural de Santa Cristina de Bea y residente en Santo Tomás de Vilariño. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! Vamos. E ahora pola tarde. Se non, ou as fan elas, ou as dan con elas, pero así non. Non sei. Viva Vilariño! Viva Vilariño! Ai, que non vaya toda leche, que non va. Muy bien. No. Qué bien, tranquilo montado de juego. Yo también quiero. Pero na miña terra fanse. Por eso. Ai, pero que ti saca, xa. Sí, dame algo. Sara, cógele. Que ya tiene. Os presenta el castrón que se llama Lamededos. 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 Ei! Sal aí! Sal aí! Máis pasaje, é todo peso, é todo peso. Anda que non salgo. Vas encima, Quítame no te la mano. Vai. Para nunca vai volver. Aquí a aquí. Para, eu quero ir. Pero bueno. Ah, dame un biquiño, No, ni hablar. Manolo! No. Que ter que é? No. Xa me desenamoro. Desde o Carnaval de Vilariño, un saludo. grande. Outra última, va. Va. Mira como contaron o torneo. Ala, allo. Vamos a de Pereiro, máis. É o que facía falta. Onde está el? Cuidado, tamén ten que facer lugar. Ala! Imos despertar agora a Matalugo. Irregular. Sin curva. Ai, ai. Atención, señor, diga conmigo unha voz. Vive el señor Eduardo Gonzalo Martínez, acompañado de su familia como natural de Paz Marín y residente en Santa Eulalia de Oz. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! Que digan todas conmigo en una voz. ¡Viva la señora doña Hortensia Bello, acompañada de toda su familia, como natural de San Miguel de Rarix y residente en esta parroquia! ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva nuestros coros con sus directores que los mandan y dirigen! ¡Viva! ¡Viva nuestra unión! Vuelvo y repito, viva el señor don Manuel Cajaravilla, acompañado de su esposa y toda su familia, como natural de esta parroquia y residente en Arnoy. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! ¡Viva el señor Nicanor Cajaravilla Bello, acompañado de su familia, como natural y residente de esta misma parroquia y gran industrial en la hostelería! ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! Atención, señores, digan todos conmigo en una voz. ¡Viva la señora doña Carmen Cajaravilla, acompañada de su esposo y de toda su familia, como natural de esta parroquia y residente en San Pedro de Sarandón! ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! Atención, señores, digan todos conmigo una voz. Viva el señor Jaime Silva acompañado de su señora y toda su familia como natural de Santo Tomás de Vilariño y residente en Santa Fátima de Castiñeiriño. ¡Viva! ¡Viva la gente en su mayor aprecio! ¡Viva! Y repito, viva a la señora Susana Bendaña en compañía de toda su familia como natural y vecina de esta misma parroquia. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! Vuelvo y repito, viva el señor don Alberto Pérez acompañado de su esposa y toda su familia, como natural de San Simón de Cacheiras y residente de San Julián de Sales. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! su familia como natural de San Cristóbal de Reyes y residente en esta misma parroquia. ¡Viva! ¡Viva nuestros coros! ¡Viva! vir a gozar, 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 gozar. Esta festa es parar, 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 parar. Hey! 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 Pasamos de todo isto, non nos importa o que nos digan, pois sempre somos teimosos que o miran e nos critican. Vimos con enerxía e tamén con toda ilusión, a ela lle dedicamos cantando xuntos esta canción. Pouco andabas a gatas, ahora que xa medraches, vou a ver como me tratas. Trátote como mereces, porque eres miña irmán, aínda que algunhas veces me enseñes a túa cara de can. Xa empezas a insultarme, pero que barbaridad. Vai máis a modo Tomás, porque llo digo a papá. Non me importa que llo digas, pois non ten mala uva, e máis anda entretenido cas vacas e máis ca cuba. Xa sei que eres o chichi e o pelotas de papá, pero non te fíes moito, porque llo digo a mamá. A min impórtame ben que llo digas a mamá, pero vaite con coidado porque me podo chivar. Ti non tes de que chivarte, pois eu son boa rapaza e todo o que fago por fora, todo conto na casa. Eso non o crees nin ti, nin eu o vou a creer, pois cando sales no coche, sabe Dios o que vas facer. Hai que ver que ideas tes, non vou facer nada malo. E cala a boca, Tomás, que te tiro do cabalo. Pa tirarme do cabalo, téñoche que decir aquí, tes que volver a nacer, xa que monto millor que ti. Cala a boca, Tomasiño, non me seas trapalleiro, non hai moito que naciches e aínda usas o cueiro. O cueiro val usar pa protexer o teu cu, que che arreo unha patada e chegas á esclavitud. Vai rascar a barriga, deixa xa de berrar, vai estudiar ahora mismo, que mañán tes que estudiar. Pois entonces acabemos, como bos irmáns que somos, que se non esta xentiña a pensar que estamos tolos. Moi boas noites, señora. Celebro volver a verte, pero é que estás tan cambiada que non logro coñecerte. Como non vas conocerme? Non digas esa parvada. Son a filla de Manteiga e non che estou tan cambiada. Non tô de acordo contigo. Digo porque me dá gana. Pasouche un ano pa riba e véxote escarallada. Non me insultes, Rivadulla. Non veñas dándome guerra. Tou eu mellor en Cerdeira do que ti por Inglaterra. Eu alá touche moi ben, e non porque che me cadre, é porque teño un traballo e tamén a reina madre. Que teñas a reina madre, impórtacheme tururú, porque ca idade que ten xa non ten pelos no cu. Para ver se os ten ou non, vai ti mirarlle primeiro, porque a mí non che me importan os pelos do seu traseiro. A mirar ti se queres, eu non sou como unha tella, ni me fascinan, muchacho, os pelos do cu da vella. Cala a boca, manteigiña, non me digas máis palabra, non estarás como unha tella, igualiña que unha cabra. A boca cálala ti, non me sexas pelandrón, que viñeches de Inglaterra cheirando como un castrón. Con tanto cheiro que dis, o que imos a lograr é que esta xentiña toda se nos poña. vomitar. E por non volo deixar marchar paréceme ben, porque aquí en Vilariño cheiramos todos moi ben. Eu non vai. Neso estou de acordo contigo, en iso douche a razón. Nin ti eres unha cabra, nin tampouco eu un castrón. Pois logo, meu amiguiño, digo cho de corazón, vamos tomar algo abaixo, porque invita a comisión. Olé. Boas noites, don Fernando. Eu son David de Pedreira. Pensa ben que vas decir, que che dou unha malleira. Porque naceras en rei, ti a mí non me provocas, xa que ti en Vilariño non és máis con tribillocas. E ti, amiguiño meu, un gandeiro sin sentido que se arrima a unha vaca pa sair no teo vivo. Eu salí moi favorecido, alí ca miña amarela, que che dera a ti Pedrete ser tan guapa como ela. Que era guapa non o dudo, pero has saber, cebeiriño, que á beira dela pareces o boi que tiña Calviño. Non veñas de fanfarrón, se eu son como de Calviño, ti és como de Encarnación. Deixa os marelos a un lado, que xa estou hasta entre perna. E dime agora, Fernando, como che vai ca cisterna? A cisterna está a punto, pa usala contigo por listo. Vouna cargar de purín e póñote como un Cristo. O purín botallo ás terras e déixate de caralladas, que despois sale un millo que non vale para nada. Que sabrás ti de millo? Vaite rascar a barriga, que na túa puta vida nunca viches unha espiga. Espigas non as vería, pero díjoche ahora aquí que o que estou cansado de ver é moitos melóns como a ti. O melón voucho dar eu, se non te quitas de diante, que che arreo un bastonazo e quédache cun flamante. Vamos ter que ir marchando, deixemos de discutir, vamos tomar os viños que ti has ter que muxir. Aí falaches moi ben, o de muxir tanto ten. Moi ben. Moi ben. Casi non te reconozco, nin que te vira unha meija, pero penso que ves sendo achegado de Manteiga. Pois eu a ti si larpeiro, aínda co tempo corre, sin preguntarse quen eres, neto de Laura da Torre. Laura é miña abuela, e non é ningún secreto que dentro de pouco tempo voulle dar un bisneto. Entonces a mulleriña a estar loca de contenta, pois eu sempre pensei que non tiñas ferramenta. A ferramenta que ti dis, asegúroche que a teño. O que pasa, compañeiro, é que eu a ti non che enseño. Tampouco che quero ver, e non me jodas, pillín, por seguro co que tes é tan solo un chilindrín. Ti non sabes o que teño, e vaite durmir lambón. Chilindrín teralo ti, porque eu teño chilindrón. Deixo o chilindrín tranquilo e deixa de bardallar, que ahora de aquí pa diante vai pensando en arrolar. O arrolar non me importa, e cala a boca, Caifás. Pódeste ir mirar ao espello, que de arrolar así está. Pois ti vaite preparando e non me fagas falar, porque arrolar a un pequeno non é o mismo que chingar. Xa sei que non é o mismo, tampouco me importa un peso, e deixo de chingar ao lado, que non sabes o que é eso. Tampouco o sabes ti, vai na rañar a Dornelas, trevillocas do carallo. Como todo é unha broma, e xa imos rematar, dándolle as vivas a todos pa que se. a marchar. Entón déixame decir, pois pídemo corazón, que viva Santo Tomás, noso querido patrón. Juntemos nuestras espadas, como é a tradición, e démoslle gracias a todos por prestarnos atención.